noticias cuando son las 10:46. Os acompañan en esta mesa maliciosa Noelia Rey, Pepe Capelán, Óscar Cruz y Pili Pampín. ¡Buenas noches! ¡Sí! Vieira, a Vieira da Sirenita, a Vieira do Peregrino, a Vieira. Teñe que ver las tetas que a Vieira. Claro, no entiendo nada. Muy mal. Bueno, consola, quien no quiere. Hasta que lo Pepe, en vez de Vieira será... Una zamburiña. ¡Toma! Pili, ¿tienes de Vieira? Ay, me encanta, Lucía. Pero... Me encanta. Fala a ti, cociña a ti. Sí, por supuesto, pero nada de empanada de Vieira, ¿eh? Ese dado pan rallado, tomate, no, no, no. Yo, un poquillo de cebolla, un poquillo de chamón. Aceite e o pollo. E que fas coas cunchas despois? Pois, de cincero. Ah, bueno. Este, no, eu seguro que esta... Ou senón deixas pa noche buena pa cantar. Aí está, na casa cantan todos, claro. Home, que senón, se na casa de Pili Pampín polo Nadal non se canta, eso non é casa de Pili Pampín, non é nada. Claro. Pois, a Villador Megas, aí é Megas a Cascoporro. Eso sí, Megas a Cascoporro. Estamos cos vecillos. Megas pa todo o mundo. Se non chegan é porque non lle dá a gana a alguén. Que sí, na pandemia ven que nos animaron tamén a ir por rural, pero agora, claro, olvidámonos de todo iso. É o que dicía Pili, Megas para todos ou non? Sí, pa todo, pa todo o mundo. Pili, ti que conexión tes? Trifásica ou que? Eu teño conexións divinas, divinas para todo o mundo. Ou que contactos. Contactos, terá USB, HDMI, USB, USB, gracias a Dios, teño moi ben, de momento, moi ben. Tipo C, tipo de todo. Sí, sí, e o pincho tamén o teño ben. Moi ben. Non sei se haber alguén tan rápido contestando. Que ninguén contesta como a Pili, non hai como pillala, Hai que darche o título, e máis, vou che dar agora mesmo oficialmente diante de toda Galicia. O título de mellor contestadora do Malicia Noticias. Sí, está moi ben, o título, pero por favor, no. Ou Midas. Minas, o Minas. Soy minera y templé mi corazón con pico y barrena. Soy minera y con pan de vino y ron me quito las penas. Es que no, es que, de verdad, no me estoy diciendo, ningún contesta como a Pili. Bueno, por Dios. Ay, Dios mío. Facilidad de palabras. Eso apréndese o nácese. Yo pienso que ya naceu con esa retranquilla. Sí, sí. Atended aquí. Carlos III pide cambiar una ley para traballar menos. ¡Bravo! ¡Bravo! ¡Madre mía! ¡Bravo! ¡Qué horror! Tengo ácido úrico por las nubes, ¿eh? Eso ha de comer vieiras. Vieiras. Os rabañóns, ¿sabes? Bueno, non sei se Carlos III... Pili, ti que pensas? Vendo esa foto, que estarán falando eses xerifaltes, non, desa reunión? Falar, estes dous. Falar non creo, pero mazarse... Pero é unha especulación, eh? Igual a nós mesmos, que a veces non as temos todas, necesitamos un incentivo. Que lle falta é ansia. Ou ansia, claro. Ansia. Bueno, tampouco fai falta ir a Talapa a ver verde. Porque en Friol tamén fai moito Friol. ¡Epa, esa Pili! Dixo, para o que me queda no convento, canto dentro. Para saber como foi ese momentazo, imos falar con ela, coa propia ex-monxa. Ela, bueno, decían Cris, pero ela chamase Pili Monxín. Moi boas noites! Volaré, cantaré, Buonasera, Lucía, como estás? Molto bene, creo que se di... Unha preguntinha queríamos lle facer. Pensábamos que colgara os hábitos, pero xa vemos que non de todo, non? Ma porca miseria, Lucía. Isto é o uniforme do traballo, porque sono laborando na cafetería do convento das Clarisas e temos que ir así vestidas. El mundo que non ha parado ni un momento. Perdón, que canta tamén vostede. Unha pregunta, por que decidiu... pasarse a levar esta vida laica? Má porque quere triunfar no mundo da canción, pero o canto gregoriano non é moito comercial. Eu quero seguir os pasos da miña paisana Rafaela. Mira, Lucía, explota, explota, me explón. Explota, explota, mi corazón. Explota, explota, me explón. Explota, explota. Bueno, pois, desexámoslle moitísima sorte. Gracias, Mili, Lucía. Ah, e por favor, non fumedes. E por que dixo? Porque como fui monxa non me gustan os malos hábitos. Pilládelo. Tamén podo ser humorista. Son tremenda que sí. Tremendísima. Hai que vivir, si son dous días. E a mí pajarito. Claro, traballando agora de camareira, pois é normal que cambie a Rafaela.
e deixe un pouco o gregoriano, porque o gregoriano mellor durme a xente. E que se che quede dormido un cliente na mesa da terraza, non? Non me ven. Digo eu. É unha cousa estar encerrada, outra cousa é andar, seiva. Son cousas distintísimas. A cousa cambia. Borracho, que se meteu a dormir nun coche pensando que era o seu coche. Oi, babó. Que volvía para casa e quedou dormida nun semáforo en vermello. O coche prendido. Ai, babonita. Iba bonita. Bueno, está claro que este iba bonito e que se despistou de coche. Pero tamén hai xente que queda dormida en calquera parte, que ten esta facilidade de sono, esta bendición, verdadeiramente. Pili, ti onde foi o sitio máis raro no que quedaches así dormida? Bueno, eu durmo en calquera lado, porque eu, para dormir, durmo en calquera lado. Pero que levei un jolpaso foi no pupitre do colegio, que eu estaba así, e o maestro non sei que estaba dicindo. Foi sobre a mesa, contra a mesa, volveu un chichón. Cantas veces non nos pasaría, non, a todo o mundo. Pili, ti és de picar nestas ofertas do Black Friday ou pasas de todo? No, a mí esto a mí no me collo, Black Friki. Eu chamo Black Friki. Black Friki. Claro, ten razón, Pili, ten razón, Pili. Mira, José Ramón, ven que vamos a falar con esa chica. Boas. Hola. Hola, que estábamos mirando un ordenador para o neno. Ah, bueno, pois está vostede no sitio indicado. Temos portátiles boísimos para streamear ou para gaming. Ideais para o neno. Non, pero eu non necesito tanto, con que teña Excel e solitario, que a min eu traballo nunha gestoría. Ah, vale. Bueno, pois non se preocupe, porque para iso temos este modelo de aquí, que, bueno, ademais, va moi ben, pero agora mesmo é que está un prezo moi competitivo, que é de 999 euros, pero como estamos no Black Friday, quedalle en 599. Pero vamos a ver, ti que me queres facer parva a min? Esta é que vai. No catálogo, a semana pasada, tiñadelo a 500 euros. E resulta que onte subidesle o precio para deixarmo aínda por riba de 100 euros máis caro. Primeiro, señora, baixelle unha marchiña que eu non poño os precios, rayitas, vale? Dos rayitas. No, isto é política da empresa, Pode o marcar agora e, ademais, pode o pagar en cómodos prazos. Non, sin levar vou non levar, pero vou xo pagar por eBay. Como que por eBay? Será por eBay, señora? Que non. Non, e vai cho pagar Rita, la encantadora. Hola, José Ramón, coño o ordenador e tira pa a miña. Vamos, casa. Que seguramente xente que queda dormida vendo este programa porque non lle gusta, non pasa nada, non lle podemos gustar a todo o mundo, pero tamén decía que se salva Pili Pampín. Vamos, claro, pues por eso estamos temos. De acordo, porque Pili é a mellor. Quedades... Non me lo puedo creer. Quedades...